Estas son fotos cedidas polo chanta Dino Héctor Souto. Atópase en Vietnam, onde se incorporou o equipo técnico da selección deste país, e o equipo Tyson Nan FC, que dependen do mesmo manager. Televinte púchose en contacto con el por internet e explicounos como se decidiu a dar este paso. A oferta chega pues, en pleno mercado de fichajes de fútbol sala, que van a ser o mes de maio e o mes de junio. A min concretamente chegou a principios de maio, o preparador físico que había antes aquí, que era tamén un galego, bueno, que coñecía da facultade e tal, pois salía de aquí por diferentes razóns e, bueno, chegoume directamente a través de personas que temos en común, principalmente entrenadores. Pois chegou unha oferta de Sergio Argeli, que é o entrenador que está aquí, italiano, e nada, valoreina, quero dicir, mirei se me interesaba ou non, e en 15 días, pois, teñamos xa un principio de acordo que me trouxe aquí o 21 de xullo de 2013. E a verdade é que en España a situación está complicada en general, en todos os campos, pero no deporte tamén é un deles que está sufrindo moito, e se queres vivir lo que realmente che gusta e lo que é a tua paixón, pois tens que ver o estranxeiro non como o único medio de supervivencia, sino como unha porta hacia, bueno, unha expansión da tua carreira deportiva ou velo como unha gran oportunidade para abrir todo o mundo. E, nese caso, eu valorei no nese sentido. É difícil deixar a familia atrás, é difícil deixar a tua parella atrás, os amigos, a xente conocida, conocida de chantada, pero sí que é certo que unha vez aquí, pues ves que o mundo é un pañuelo e que as oportunidades que se están abrindo aquí eran moi difícil que se abrisen en España, que é un mercado moito máis saturado. O técnico chantadino xa tivo competicións de todo tipo dende que chegou a Vietnam. Na miña sexta semana aquí, pois iniciamos ca Champions Asiática, que é unha competición que a Champions de Clubes, a Champions League Asiática de Clubes, que é unha competición que se fai en formato concentración. Os equipos están concentrados unha semana nunha cidade, na cidade que acolle a competición, e, bueno, hai dous grupos de 4 equipos, e a partir dai semifinais e finais, que non podemos acceder a semifinais. E, bueno, a partir dai, pois sí que xa veo a AFF Cup, que é unha competición de seleccións, 6 semanas despois, agora acabo de ser, fai 2 semanas, e aí, bueno, pois conseguimos acceder a semifinais. Bueno, é unha competición do sudeste asiático, en Filipinas, Myanmar, en Tailandia, Indonesia, Malasia, Vietnam, e participo a Australia, porque tamén era clasificatorio para o seguinte ano. E, bueno, aí accedemos a semifinais e, bueno, tocounos un dos cocos, había dous cocos, que un era Tailandia e outro era Australia, e, bueno, tocounos a Australia e, bueno, perdemos, e despois sigue no terceiro e cuarto posto, pero, bueno, conseguimos a medalla de bronce, e, bueno, sempre satisfactorio, non? E sei con bon sabor de boca. Héctor quedou sorprendido do bo nivel que hai de fútbol sala, como tamén da súa cultura, polo que non lle sobran anécdotas para contar. Íamos no autobús a adestrar, no autobús oficial, e de repente o autobús parou, e eu ia lendo algo na miña tablet, e levantei a cabeza e vinha un señor cruzando a carretera que se subía nun autobús, do outro lado, nun autobús urbano, e marchaba, e polo visto ese era o noso conductor, segundo comentario. Entón, quedámonos sin conductor no autobús, vimos a policía un poquinho máis adiante, ele acababa de dar o alto autobús, por eso cruzou a carretera o noso conductor e marchou, e nin corto nin perezoso o policía subiuse nos autobús e, eso sí, sin cambiar de marcha, dirixiu-nos a, bueno, conduciu hasta o noso hotel, que aí sí que collemos outro autobús. O que tamén lle resultou difícil foi o cambio de gastronomía. Hai moitas legumbres, moitos noodles ou fideos, como se queira chamar, e sí que a carne, o sabor é un poquinho diferente, non é exactamente igual, podes comer polo, pero a textura dese polo non é exactamente a mesma, e, bueno, é difícil, ao principio é difícil adaptarse. Agora, bueno, xa levo 3 meses aquí, casi 4, e a verdade é que estou bastante adaptado. O contrato dura ata xullo de 2015, e Héctor polo de agora está cómodo no novo destino. Comeceos a renovar ou a salir hacia outra parte. A verdade é que hai que estou cómodo, a vida, a calidad de vida é moi, moi boa. E, bueno, a verdade é que estou ben. Habría que valorar unha oferta en caso de haber. Pois moita sorte ao técnico chantadino, que para o vindeiro mes estará na Vila do Asma para pasar o Nadal coa súa familia.